A visita do conselleiro de Sanidade onte ao Concello de Meis nun acto de campaña do Partido Popular non sentou nada ben ao goberno local. Entendo que estamos en campaña electoral, cada un tratamos de arrimar a ascua a nosa sardiña, evidentemente, pero por riba das siglas, o meu principal partido político son os veciños e as veciñas deste Concello. Por eso me doi e non vou a tolerar que se lles insulte aos veciños e veciñas deste Concello con unha nota de prensa e con unha comparecencia no que non se dixo absolutamente ningunha verdade, máis ben eu considero que é unha ofensa. Dende a finca de Parga, a parcela que acollerá o novo centro de saúde, García Comesaña defendeu que a nova instalación xurdiu a petición da área sanitaria e do Partido Popular de Meis, unha versión ben diferente á do goberno local. Unha finca de Parga se comprou gracias ao esforzo de un esforzo persoal moi importante, con un desgaste persoal moi importante do goberno, e gracias fundamentalmente a todos aqueles veciños e veciñas de Meis que viñeron a aquel pleno da vergonza cando viron a evidencia do conchabeo entre o PP e o BNG que existían en comprar a finca da Rochela, non querían comprar a finca de Parga e finalmente votaron a favor gracias a esa presión veciñal, que agora veña o conselleiro a decir que gracias ao PP de Meis temos esta finca, a verdade que me dá un pouco de vergonza e me dá rabia porque os veciños do meu concello non se lles insulta. Giraldez tamén reprochou ao conselleiro o anuncio sobre a adxudicación do proxecto do centro de saúde para os meses de marzo ou abril. A alcaldesa recordou que o compromiso da Xunta era dar ese paso no ano 2023. Cando o conselleiro veu aquí a firmar o convenio co Concello, dixo que a licitación do proxecto do centro de saúde estaría xa no ano 2023 e que no 2024 comenzarían xa as obras. Estamos no 2024 e aínda está sin licitar o proxecto. Así que o conselleiro de Sanidade veña a facer política a costa de mentirlle aos veciños e veciñas de Meis realmente me dá moitísima rabia. Para a socialista, o Centro de Saúde de Meis é un exemplo máis do abandono que a Xunta ten sometido o Concello. A mellora da PO 531 o seu paso polo municipio, a dotación dunha senda peonil que unha paradela e o Mosteiro ou a contratación de médicos pro actual ambulatorio son outras das demandas meisinas que non foron atendidas.